A ver, ó, ponte máis lonxe. Vale, tío, xa está. Estamos a piques de vivir un novo ascenso do Caselas. É o primeiro que vives ou xa viviche algunha etapa co Caselas de algún ascenso? Sí, ya con las 6 temporadas que llevo como en megafonía. Outro ascenso xa viviu a preferente. Sí, era preferente, sí. E hoxe está diante un equipo do Miño, o cal xa levas visto, me imagino, non? Sí que sí, aquí ya va el segundo pola cola, eh. Bueno, segundo pola cola, pero hoxe aquí tamén ten que vir a gañar, así que hoxe non vai regalar nadie nada. No, no, non se regala nada tampouco. A ver, como ves a afición do Caselas este ano que está a piques de rematarse esta temporada 2012-2013? Moito aficionado, pouco aficionado, hoxe é un día desos grandes que todo o mundo quere participar. Sí, es un día de los grandes y tenemos que salir adelante y que mejore el equipo y que la directiva también apoye su granito de arena también. Po ano hai unha gran preferente, non? Temos aí o Porriño, Bahía, o Atios, o Pontellas, o bueno, Barrías igual ascende a terceira, pero menuda preferente se prepara, non? Menuda preferente que se prepara y ojalá que tenga un buen futuro en la próxima temporada. Pois veña, sorte para hoxe. Gracias. Isto de fotos e celebracións antes de un objetivo aínda non concluído, estamos aí ás portas, non me satisface moito, pero bueno, hai que ser optimistas, creo que incluso perdendo pois estaríamos ascendidos. Sí, dependendo dos outros, sí. Marcón e Gran, os que veñan atrás. Faltan moitas xornadas, e, bueno, eu creo que este ano foi unha gran temporada. É pa facer un estudio, non? Faltan 5 xornadas ca de hoxe e os equipos que van atrás, cuarto, quinto, sexto, a moitos puntos. Isto parece a Liga Portuguesa daqueles anos, lémbraste, non? Sí, bueno, a ver... Cal é o factor? Que pasaría? Non sei, non entendo nada. Eu creo que, bueno, hai grandes plantillas que nos pasou, por exemplo, a nós na temporada pasada, tuvemos unha gran plantilla e non demos acadado os resultados que íbamos dar. Este ano, pois, hai grandes plantillas que sí deron acadado, como o Porriño, que ten unha boa plantilla, o Bahía, que fixo un equipazo, e nós, pois, fixemos un equipazo a nivel vestuario. Creo que en nombres ao mellor non temos gran equipo, pero a nivel vestuario e a nivel equipo en conxunto sí que fixemos un bo conxunto de xogadores e aí están os resultados, non? Tras las do Caselas temos aquí a un dos adestradores, neste caso do Tomiño, en horas baixas, necesitado de puntos, pena, no, que uns festexen casi co ascenso e vos que volvides aí abocado a falta de 5 xornadas para loitar e sair da queima, no? Acordouse tarde o Tomiño cos últimos fichaxes, pero bueno, vides de solventar partidos. Que vai pasar esta tarde aquí na Gándara? Bueno, temos connosco a Nando Loureiro, adestrador do Tomiño. Buenas tardes. Nada, nosotros, como tú bien dices, estamos necesitados de puntos. Bueno, tuvimos un bajón bastante grande que nos hundió prácticamente la clasificación. Bueno, después de algunos fichajes y de retomar un poquito las cosas, pues parece que estamos empezando a salir. Esperemos que no sea tarde, porque la distancia es bastante grande, pero bueno, nos quedan 5 finales, tenemos que lucharlas todas e intentar sacar los máximos puntos posibles. Connosco o revulsivo do Tomiño, que pasa que casi que non vai a quedar casi tempo, no, para salvar a categoría, aunque hoxe co empate estaba lle dicindo a Nando que podedes sair beneficiados de aquí, no? Sí, bueno, creo que está bastante complicado porque aínda que ganando hoxe, aínda quedarían 3 puntos para coller o terceiro. Por abaixo é moi complicado, aínda quedan 4 partidos, pero moi difícil. El 14, Ale. Vamos, señores, va. Xo sei, pero bueno, temos a Rubén connosco. Non le metas presión, que despois se ponen nerviosos. Un placer. Poder tenerlo con nosotros es una auténtica maravilla y saber que podemos contar con él, un buen balón lo va a aprovechar siempre. Bueno, ahora as cabalas, quedan 12 puntos, pode ser posible? Yo creo que sí, que estamos en buen camino, hay que ver lo que ha pasado en los demás partidos, pero yo creo que podemos todavía sacar adelante esto y quedarnos en... Bueno, dende o noso punto de vista, de verdade, co Tomiño non sei como está abaixo, eh? Hoxe deixaste aquí unha boa imaxen, eh? Por lo menos na primeira mitade tuveste o partido controlado, ocasión, Silva tuvo dúas ocasións, aquela pelota que por encima de Samus aí un pouco alto. Sí, bueno, yo creo que hay que trabajar, hemos tenido un bajón grande que es lo que estamos pasando factura, pero yo creo que con el apoyo y estos jugadores que se lo merecen todo, que podemos conseguir quedarnos. Veña, sorte para a vindeira xornada. Estaba nervoso cando marcou Tomiño, no? A ver que? Sí. Ti levas aquí moitos anos, Manolo. Home, isto é unha alegría moi grande, Como se vive un ascenso? É unha alegría moi grande polo ascenso. É por este grupo de xogadores que xuntamos que superon demostrar o que era e lucharon por ascender. Parecía que estaban nervosos, no? Que non daban marcado gol. Sí, iso era verdad. Pero bueno, por fin chegou e o punto este válenos. A ver, temos o goleador, o único tanto do Caselas, pero que vale un ascenso. Aunque co empate, valeu. Sí, fue sufrido, pero el empate también nos valía y gracias a Dios estamos aquí ahora celebrando el ascenso con todos. Entre os xogadores non chegaste a falar nada que vos valía empate aos dous, porque ahora ao final pasástelo mal, no? Que o Tomiño podía ir a polos tres puntos. Sí, podía ser, pero el empate también nos valía, nos metieron ese gol del empate en último minuto, pero bueno, supimos sufrir un poquillo y al final pudimos celebrarlo. No. Pendiente de ti nos últimos minutos, no, Samo? Partido difícil, macho. Complicouse, eles xogaron moi ben. E nada, era facer un punto ou ganar. Fixemos un punto e aí estamos, en preferente. Entrevistei o adestrador dos porteiros e dicía eu que había rotación entre os porteiros. Darche hoxe este papel importante difícil, no? Sí, sempre gusta xogar estes partidos e sempre cando se empata ou gana, que o empate era bo e nada. Aí estamos. chaval! Bueno, pois, hai demasiadas bromas entre os compañeros, é normal. Estamos de festexos, máis nervoso aínda con teu irmán, no? Tino Alonso, que chegou dende Alemaña para estar aquí contigo hoxe, no? Estaba aí. E nada, contento porque viñera e nada. Pena que túa nai non poida estar hoxe contigo, no? Ten que traballar, pero bueno, ten que traballar tamén. Imagino que lle dedicas este triunfo, no? Sí. Pois veña, no? Grazas. Vale, gracias a ti. Bueno, estaba toda a festa preparada para facelo e, bueno, non nos queríamos quedar con mal sabor de boca. Hoxe faltaban algunha xente nos 16 convocados por lesión e por algún problema de traballo e, bueno, quizá o notamos un poquiño no partido, pero bueno, o importante é o ascenso, que é o que queríamos todos. Ten habido outras similares, pero xe, máis que ningunha. Esta máis teño vido aquí algúns partidos, Salvaterra, Rápido Bahía, son os que traen afición. Yo Porriño tamén me decían, pero hoxe, eu creo que hoxe aquí como unhas 500 persoas, pode haber, eh? A verdade, así, pode ser. Empezar o partido, estaba chegando xente. Sí. Ah, moi ben. E agora que? Vai haber retoques para a próxima campaña? Sí, ten que haber, sí. Vamos a... O sea, eu vou a deixar a directiva. Xa non vai seguir a próxima campaña, non? Xa está, pero é No, xa está. Matemático xa. Sí. Xa. Que era un partido moi complicado de principio a fin y ellos, claro, tenían que ganar para salvarse. Nosotros, nada, nos valía el empate, lo sabíamos y nada, al final, pasando apuros y tal, conseguimos el objetivo, por fin.